Suiza, na cidade de Xinebra. Foi estudar na Universidade de Alemania, onde ali estudiei a filosofía natural moderna. Sabedes o que é iso? Pois iso é a cuestión científico da volta. Ali descubrín a moitos científicos como a volta que descubriu a pila, Davy o arco eléctrico, Faraday do electromagnetismo e Galvani, que intentou dar vida a unha remota a través da electricidade. Entonces, eu tamén quería darlle vida a alguén a través da electricidade. E así podería ser un xenio, podería ser libre, podería ser un deus. Foi empezando pouco a pouco. Fomos matando, desprofanando tumbas e collendo restos de xente morta, matando ras, collendo os órganos, ten todo e... Estou morrendo. Ninguén me quere. É todo por a tua culpa. Ti me creaches e tan siquiera ti me queres. É por certo. Como me creaches? Con esta máquina aquí, un generador de corrente eléctrica. Con esta máquina aquí, un generador de corrente eléctrica. Esta correa é de caucho e canto máis xira, máis carga eléctrica xenera. A correa é illante ou dieléctrica. Moi importante poñerlle a toma de terra porque podemos morrer. Ai, non poña, por favor. Si veñamos este arco de aquí, que é conductor, esperamos a que se cargue. Quere que lle enfoque? Mira a ver que pasa. Estás tocando? Non, verdad? Así me ve. Vedes? Desde aí? Sí. Non é. Ahora quere que apague. Iso que é unha bombilla? Sí. Anda, produce luz. Encenda, por favor, un momento. Sí. Algún voluntario se atreve un momentinho? Non vai pasar nada. Algún voluntario? Ou sí. Alguén se atreve? E tú? No. Quen é o que cumple? María. María, venga. Venga, ven. Muy bien, María, muy bien. Aplauso para María. Ven por aquí atrás, ven. Vaya yendo a miña compañera. Estás preparada? Bueno, xa me toca. Apaga a luz. Apaga. Que lle vas facer o que lle fixo usted para darlle vida a Franca, o sea, a súa creación? Así me deron vida a mí. Prove. Se, Adiante. Pode Acerca o dedo aí. Por aquí abaixo, Espera. Está descargado. Espera un momento, que está encargado. Espera, cando vaya isto, vai. Pero este cuaderiño. Notaches algo? Sí. Logo sou eu que lle fixo a él, para Sí, darlle así vida. foi como creí. Moitas gracias, María, que estes sempre. Moi ben. Vou apagar, claro, porque xa non vamos dar vida a nadie máis. Entón así me creache, verdad? Pois entón, exíxoche que me fagas unha rapaza igual que a min, para non estar tan só. Nego a crear outro como a ti, non te aguanto a ti como para aguantar a outro como a ti. Ai, sí, pois entonces vas te enterar. Calquera persoa que teña algo que ver contigo, vou acabar con ela, incluíndote a ti. Anda con moito Marcha, ánimo. marcha, perseguirte o resto da miña vida hasta acabar contigo. Ola, boas. Eu son un científico e chamo Miquel. Ben, eu vou vos explicar que pasa se unimos a electricidade o efecto do magnetismo. Vos que pensades que pasa? Sabedes? Pois que se producirá luz. Uns din que son como ondas do mar. Outros din que son como se che tiraran canicas. Son ollos. E outros din que son as dúas cousas xuntas que son os físicos cuánticos. Sabeades que a luz branca non é branca, está composta de luces de cores. E se queredes comprobámoslo con isto. Quere que apague? Sí, que senón non se ve. Vale.
Vedes un arcoíris aí, no techo? Sí. Ah, e ora ves mellor, non? Pois antes de facelo eu, xa o fixo Newton. Axuda, axuda! Pero que che Axuda, pasa? axuda! Pero que che pasa? Quero-me matar. Por que te quero matar? Pois mira, vou-te contar a minha história. Conta. Eu queria ter o poder da natureza. Para ter o poder da natureza decidí ser invisible. Para ser invisible, fui experimentando con un gato para darme os ollos por invisibilizar e despois andaban por aí os ollos. Despois seguín experimentando e por fin era invisible. E gostache ser invisible? Sí, mira, vou-te fazer unha serie de experimentos. Sabedes por que vemos os obxectos opacos? Eso non. Pois mira, os obxectos opacos vémolos porque absorben luz dunha cor e expulsan outra. Pero eso xa expliquei eu antes. Pois mira, vou-te explicar outra cosa. Sabedes por que vemos os obxectos transparentes? Porque o aire atravesa a distinta... como é? O mellor era a luz, verdad? A luz atravesa a distinta velocidade que o aire. E os invisibles atravesan todo ao mismo. Pero aí non vai nada, Xa o verás. Vedes algo aquí? Pois mirad. Ora, sí. Ese que había. Pero hai outra cousa. Bueno, agora non debería ir agora. Que? Onde la pones? Oi, perdón. Vei. É que non vai enseñar como fixo. Así me fixen invisible. Tomando esta sustancia, Ves ben, ves ben? Sí. Arre, vai desaparecendo. vedes? Pois así me fixen invisible, tomando esta sustancia que primeiro me fixo transparente e despois tomando outra sustancia que me fixe invisible. Moi mal non sentou todo. Non é gostache ser invisible. Non moito, é unha atrapallada. Non podo comer, non podo dormir, non podo taparme. Unha atrapallada. E gustaría che volver atrás. Intenteino, pero non tiña diñeiro. E entonces delinquín, matei, roubei. Non me delates. Non, vaite tranquilo. Parece que ven alguén tamén. Pois, andamos na busca do home invisible. Pero xa é imposible como ides encontrar. Pois tiramos que está rotos polo chan para que se cortase e seguir o rastro da sangre. Hasta soltamos cansa e chegamos a dar combate. Bueno, agora vou explicar aquí unhas cousas. Sabedes que a luz do sol e a luz dunha lámpara non é só as que existen? Por exemplo, ti emites luz infravermella. Por exemplo, unha imaxe dunha cámara térmica. Vedes tamén. Vedes desde aí? Sí. Eso que foi unha foto que sacou a outro sospeitoso, non? Sí. E tamén hai unha luz ultravioleta. A quere que apague? Sí, vais ver. Aquí anda o home invisible. Víchelo pasar. Sí, acaba de sair por esa porta. Veña, vamos matar. Vamos. Saído! Ai, hoxe é 30 de outubro, recordas esta data? Pois claro, eu xa teño unha sorpresa. Queres casarte comigo? Sí. Mordeu-me algo, pero non sei que foi. O amor da sua vida abandonou. Nada que lhe fugiu. Mira, amor. Drácula pasa décadas asimilando que vidas se foram.
12 a porfía. É un grupo de trastornos raros. Algúns dos seus síntomas son sensibilidade á luz, problemas neurolóxicos e cambios na pele. O primeiro síntoma que lle produciu a porfiria foi a necesidade de beber sangue. Mina, isto é real. De verdade conocemos. Mina, Mina. No, pero tentacións como a ti, me arrasen pecados como a mí. Perdoa, velho verde. Bello verde. Dirás bello branco, que son o home máis guapo de toda a miña raza. Xa vexo, moi guapo, moi guapo. E ti és como a champán canela. Blas terceira de Valaquia. No, Harker. Mas e que faz aquí? Nada, con este señor que acabo de topar. Pois de aquí vais a matar, que? ¡No! ¡No! ¡Mira! ¡Espera! Eu só quero o teu amor. Estamos no século XIX, na Inglaterra da época victoriana, onde a sociedade vive baixo moitos moralismos, prexuizos e disciplina. Eu son Henry Jekyll, un médico moi respetado pola sociedade de Londres, e, observando as persoas, dime conta da doble moralidade da xente. Para demostrar isto, elaborei unha pócima que permite separar a personalidade de alguén en dúas, a parte boa e a malvada. Eu sou Mr. Hyde, a parte graciosa, divertida e inmoral do aburrido Dr. Jekyll, un criado polo gran escritor Louis Stevenson no 1876, quen afirma que tuvo que pasar moitas noites con pesadelos para poder crearme. Comezo sendo máis débil e máis xove que o Dr. Jekyll, pero a medida que pago máis crimes, pago máis forte. Decateime disto e vin que xa non había volta atrás, polo que tomar esta pócima para que Mr. Hyde se vaya xunto a min e eliminar o mal que eu mesmo desatei. Anos máis tarde, no 1930, Sigmund Freud desarrollou o que eu xa pensara antes, a teoría do psicoanálise, que divide a personalidade de alguén en tres partes. O ello, a parte primitiva, contén os instintos máis básicos. Os supereus, que é a disciplina que nos ensina a sociedade dende pequenos. O eu, que é o que regula os instintos primitivos e nos xunta ca sociedade. Pero o máis terrífico de toda esta habitación non é Mr. Hyde, senón o tinte verde que a envolve. Este tinte estaba elaborado con arsénico, un elemento tóxico que ao respiralo é moi perxudicial para os pulmóns. Isto foi moi perigoso tamén para as costureiras, que facían vestidos e mantéis con este verde, o que lles facía moito dano ás mãos provocándoles fortes feridas. E agora deixamos ca mosca. Ola, eu son un científico obsesionado coa teletransportación e como podedes ver chegou o día no que logrei facer unhas máquinas para poder teletransportarse. Este invento é moi efectivo, xa que imagínate estar na túa casa ben aburrida e pensar apetece ir de compras, en 3 segundos estar no teu centro comercial favorito. Pois ben, gracias a estas dúas máquinas que creei, podemos facelo e vou vos ensinar como. Temos que comenzar encendendo as máquinas. Entón, poñemos que está en funcionamento e despois esta. E entro das máquinas. Non tivo todo o éxito que tiña que ter, pero a función cumpriuna. Teletransporteime. O inconveniente foi que se me meteu unha mosca na cabina e debido a mutación xenética houve un erro na separación da célula e xuntáronse mecas da mosca. En isto me convertí en mamaíña. A ciencia non sempre está da miña parte. Tache ben, sempre facendo as túas mesturas e experimentos raros. Recibiste o teu merecido. Pero estás escoitando, mosca, que esa mesma persoa que a mí non creo que sexa moi bo para ti tampouco. Non será bo para ti, eu agora son forte e poderoso, non hai ninguén mellor que a min. E Verónica, a nosa moza, onde está? É verdad, vou non transformar. Ni se che ocurra. Escapouseme. Dices como non se quería transformar.
É verdade, eu non que vou facer. Eu acabarei co teu sufrimento, tranquila. Bravo. Hola, soy Dorian Gray. Como puedes observar, soy muy guapo. No me voy a decir de Chapeau veré. Aquí mesmo teño o retrato que me fixo Basil Heiba, para que nunca olvides esta fermosura. Mirade ben, así é realmente Dorian, repugnante e maligno. Sabedes como actuou o meu autor por non gustarlle o retrato? Bueno, xa vexo que vistes o meu fermoso retrato. Fermoso, se grazas ás loucuras que faz, estou feo e vello. Nin que fose o mesmo demo. E queres o mesmo demo? Mira o que fixetes. Deixache embarazada unha muller, meteitese nas drogas e no alcohol. Matache o meu autor. Queres que siga? Non, ti caras, e non queres acabar con eles. E sabes que son capaz de facer calquer cousa. Ai, ó, se me matas a mí, morres ti, así que fai o que queiras. Sabes por que che teña te encerrar nunha habitación? Porque non te aguanto. Pois veña, mátame, a que esperas? Ao matar o retrato, volvíme bello e feo. E ao contrario co retrato, que se volveu novo. Xa que non aguantaba como era eu realmente por dentro. E aquí hai Oscar Wilde adiantou estes retratos de psicología, que es Otto Dix, Bacon e Esther Roll. Pone todo aquí. ¿Y qué retratan estos cabros? A psicología como unha persona por dentro. O sea, que son retratos psicolóxicos. Muy bien, interesante. Galicia, século XIX, onde un comerciante itinerante, Manuel Branco Roma Santa, dedicábase a seducir e a matar mulleres, e despois utilizaba a súa grasa corporal para fabricar xabóns e vendelos. Castigaron de pena de morte, pero conseguiron facer un xuizo en Valladolid, onde lle cambiaron a pena de morte ca mismísima Isabel II, reina de España. Moi boas a todos e a todas. Estamos aquí para aclarar o caso de Manuel Branco Roma Santa. A continuación, doulle voz a unha das acompañantes das víctimas. Vale, vou vos contar a miña historia. Todo empezou unha noite de lúa chea de mareo, concretamente nas Fragas de Valladolid. Íamos eu máis a miña amiga dando unha volta cando se nos acercou un home e empezounos a seducir e a dicir que fóramos con él. E nos negábamos, pero él seguía insistindo. Empezou a coller rasgos de lobo e a perseguirnos. Eu logrei escapar e a miña amiga quedouse atrás e matou-me. Señoría, necesito defenderme do que se me acusa. Dou xa palabra. Teño que decir que eu non fun o que fixo eses actos, porque cando hai noites de lúa chea convírtome neste ser que non podo controlar. Ben sabe que tío que eres é un home lobo. Polo tanto, cámbiase de pena de morte a cadena perpetua. Como se chama a bella enfermedade? Licantropía. Bueno, non se fale máis e levantemos acta a 4 de abril de 1853. Así é como empezou a lenda de Roma Santa. Non se sabe se morreu na cárcel ou se escapou, pero ainda se di que se escoitan os ouvidos deste licántropo cada noite. Muy buenas a todos y todas. ¿Qué crees que somos? Zombies. Bueno, como puedes ver, somos zombies. Seguro que nos conoces de películas o series como Walking Dead o de las Aparas. Tamén pelis como Guerra Mundial Z, libros como 21 días despois ou tamén cómics como The Walking Dead. Nos, os zombies, temos a nosa origen relacionada coa cultura vudú e a magia negra. Bueno, isto remontase ao Haití do século XVII a XVIII, cando mandaban os escravos traballar ata a morte, e cando morían prohibíamos con magia oscura e quedaban a voluntade do que revivían. Aunque os somos zombies non somos iguais, eu vendría sendo un zombie máis moderno. Deixo vos que xa vos explique que tipo de zombie é. Bueno, eu era un escravo que traballaba día e noite, eso sí que é reventado. E cando morín prohibironme con máis oscuro. Bueno, a diferencia do meu amigo Xan non traballaba en campos. Eu era de unha empresa chamada Umbrella Corporation. Ata que un día un hongo infectoume e convertime niso que soy hoxe en día. Que sí. O hongo chamase Cordyceps. Basicamente o que fai é que as hormigas as que infecta compórtense como robots. Sabes quen é George A. Romero?
Quen é? O noso pai, el foi o que inventou todo isto. Iso de que se lles disparan na cabeza morres, ou de que se che morden te infectas. Ah.